Os novos donos de mascotas deberán superar un curso telemático. A medida proposta polo Goberno será exposta nas vindeiras semanas e só aplicará a novos propietarios, podendo realizarse só por internet. O goberno español pretende implementar unha nova norma á hora de adquirir animais de compañía. Quen non teña unha mascota deberá superar un curso telemático para estar en disposición de posuíla. Unha medida que presentará o Ministerio de Dereitos Sociais nas vindeiras semanas e coa que pretenden protexer os animais de compañía ante posibles donos irresponsables. Moi carísimo, moi carísimo. En que Nas pastillas, en leválo a desparasitar e todo eso. Pois mal, un can tampouco non é tan difícil de aquelar. Sabes que tes que leválo á veterinaria a facer as súas cousas e listo. Non fai falta unha carreira universitaria para eso. Moitos propietarios de mascotas rexeitan esta medida ou non considerala necesaria, abogando porque se incida no encarecemento do coidado dos cans. Pareceme moi ben, porque mira, eu teño un can e non teño curso ningún. Veu adiestrado, pero un veciño que vive ao lado meu ten 2 cans, volvense agresivos e non teñen curso, pero tampouco os adiestra. Con que eu penso que o curso está moi ben porque simplifica que teñen que adiestrar o can, supoño. Pois mira, eu normalmente doulle comida casera, cando non podo doulle pienso, senón pois comida casera. Pero eu penso que o teñen os coinados e todo, penso que sí. A ver, si, nadie nace aprendido e hai moita xente que, pois, aínda que cree que os coida ben, en realidad hai moitas cousas que os fai mal. É que o can, pois, home, xa que tes un ser vivo que non se pode defender por si mesmo, o mínimo será aprender a coidalo ben. A crianza dun can é moi complicada. É necesaria unha educación mínima para levala a cabo. Mais é un can moi xoguetón e moi cariñoso. Claro, hai que ter en conta que os cans así, pois hai nos que cepillar moi a menudo, hai que asegurarse de darlles de comer, sacalo a pasear todos os días, Varias veces ao día, xogar con el, atenderlle cando el queira. Esta medida do goberno central espérase que entre en vigor de aquí en 6 meses, polo que quen queira ter unha mascota e non a teña aínda pode ir comezando a estudar.